boas tardes a todos e a todas. Nesta ocasión atopámonos con Martina Aneiros Barros, delegada territorial da Xunta de Galicia en Ferrol. Moi boas tardes, Martina. Hola, moi boa tarde. Bueno, primeiramente, gustaríame comezar a entrevista preguntándoche un pouquiño que opinas sobre o desenvolvemento deste campeonato galego Cadete Júnior Sub-21 e Copa Máster realizado aquí en Ferrol. Bueno, pois dá gusto ver este pabellón de Esteiro aquí na cidade de Ferrol cheo de xente máis nova e de xente menos nova, pero todos practicando deporte, neste caso karate, neste campeonato que subvenciona, que patrocina tamén a Xunta de Galicia, Cadete Júnior Sub-21 e tamén esa Copa Máster para os menos mozos, que dende logo creo que é un orgullo para a nosa cidade, para Ferrol, para min como delegada territorial nesta comarca, pois acoller un ano máis, porque xa son moitos, non, os que Ferrol é o epicentro do karate para este campeonato. Pois sí, Martina, o prazer é noso, bueno, de todos os nosos karatecas de todas as cidades, de estar competindo aquí en Ferrol, que, bueno, ademais, como ben dicías, Ferrol é unha disciplina moi aferrada aquí nesta comarca, non? Bueno, ademais, o karate é unha disciplina moi completa, tanto físicamente como psicolóxicamente, por todos os valores que inculca. Bueno, por eso tamén me gustaría preguntarche, ti que opinas sobre o deporte? Crees que é necesario na sociedade para inculcar hábitos de vida positivos? É fundamental, sen ningunha dúbida. Creo que a parte máis positiva do deporte ten dúas vertentes, non? É a parte da saúde, porque o deporte é saúde física, é saúde mental, e por iso, dende ese punto de vista, manter hábitos saudables é fundamental na nosa vida, pero aparte creo que o deporte, outra das bondades que ten é precisamente que é un transmisor de valores, especialmente para aqueles que se están formando, para os máis mozos, nese caso o deporte base, pois creo que é moi importante. Esa transmisión de valores como é a humildade, o esforzo, a superación, o traballo en equipo, a disciplina, en fin, son moitos os valores que ao final contribúen non só a manter a xente en forma, senón, sobre todo, a formar mellores persoas, e por iso creo que traballar tamén por unha sociedade mellor. Totalmente de acordo. Bueno, como ben dicías, o deporte é saúde, é calidade de vida, é benestar. Bueno, no caso do noso deporte, o karate, gustaríamos saber tamén un pouquiño a tua opinión sobre esta disciplina. Bueno, pois aí me pillas un pouco, porque eu teño que recoñecer que a verdade eu nunca practiquei o karate, pero sí que lembro de cando era máis cativa, que pois ademais das disciplinas habituais do fútbol, baloncesto, polo menos nos meus tempos mozos, o karate era desas disciplinas, dese deporte que era moi habitual a súa práctica aquí en Ferrol e na nosa comarca, e creo que esa tradición se mantivo no tempo, se mantén afortunadamente no tempo, porque creo que a nosa comarca, Ferrol, Narón e algún concello tamén desta zona, pois todavía siguen sendo referencias a nivel galego, así que creo que eso di moito, e por iso tamén nos alegramos de que Ferrol sexa un ano máis a sede, non, deste campeonato. Pois sí, o prazer é da nosa federación, que xa dende hai moitos anos representando en Ferrol este deporte, bueno, por moitos anos máis, seguindo así, no? E cada vez dándonos máis a coñecer, chegando cada vez a máis xente, máis nenos, máis maiores, que o karate é para todas as idades. Así que, bueno, Martina, xa para finalizar, gustaríanos agradecerche a túa presenza hoxe aquí neste campeonato, en representación da Xunta de Galicia, que é un apoio super importante para a nosa federación, e, bueno, tamén polo teu espectacular traballo como delegada territorial aquí en Ferrol. Nada, pois o prazer é meu, eu quixera aproveitar a oportunidade para darvos as gracias a vos, gracias á Federación Galega de Karate polo esforzo, porque a organización dun evento deste tipo son consciente de que supón moito traballo, o agradecemento por apostar un ano máis por Ferrol, e aproveito tamén xa para rematar, para desexar moita sorte a todos os participantes, dos cales ademais moitos son daqui da nosa terra, da nosa comarca, desexar sorte e agardar que teñan tamén tanta sorte alá no mes que ven, alá en Jaén, que se vai a celebrar ese campeonato xa a nivel nacional, agardando que o nome de Galicia, ese pode ser tamén o de Ferrol e da súa comarca, poda chegar ata lá. Pois sí, nós tamén esperamos ter resultados moi gratificantes para Galicia, e, bueno, esperamos, como ben dicías, vernos un ano máis aquí en Ferrol, como sempre. Moitas gracias a vos. Gracias.
Perfecto.